Dende o pasado luns, os bancos de libre marisqueo dos lombos do Ulla, o Boído e Cabío, que xestiona xa a Asociación de Rañeiros da Ría, atópanse pechados. Foi unha das primeiras medidas tomadas pola entidade ante a caída do prezo do marisco nesta época. O paro producirase ata finais deste mes de xaneiro. A petición, máis ben, por maioría que se sacou na mesa de rañeiros foi de pechar polo motivo de que o precio do bivaldo estas 2 semanas prevese unha caída de precios e por iso foi a previsión do tema do peche. A entidade solicitoulle tamén á Consellería de cara ao reinicio da actividade en febreiro a rebaixa na talla da babosa. Todos os anos temos moita cantidad nunha zona que chaman ali os pozos, que é ao lado de Cortegada, que donde hai moita babosa, pero moita, cal é o problema? O problema é que sempre está nesa talla, está en 35, 36, 37, anda nesa talla, a maioría, o 60-70% dela, anda nesa talla. O problema que temos que, como é 38 non dá a talla, non se pode traer para as lonjas, por posibles sancións dos guardapescas e todo, porque a talla está para 38. A rebaixa isto que levaría é a poder vender bastante máis cantidade de ameixa en talla, de cara para posibles ventas dos mariñeiros tamén, porque ano tras ano están morrendo. Ese marisco aí é unha pérdida de capital económica que perden os mariñeiros de poder ganar. Rañeiros agarda tamén a unha contestación de mar ás alegacións presentadas pola entidade pola denegación das axudas para a vigilancia dos bancos, un aspecto este vital para a continuidade da asociación. E se non hai vigilancia, pois teremos que pensar como volver a enfocar este tema, porque se unha vigilancia acorde non é normal que a Consellería se estea desfacendo duns bancos, desfacendo non é a palabra, pero bueno, dando uns bancos para gestionar cando eles están deixando de invertir neses bancos, tanto en vigilancia como outros tipos de recursos, ese capital todo que están deixando de gastar en eses bancos cando vamos levarnos unha gestión, o lógico é que non se queden con eles, que o invirten indirectamente na gestora para tema de vigilancia e todo eso. A Consellería, ao final, debería de colaborar un pouquiño con nós, sobre todo os primeiros anos, que é o que levamos dicindo este último ano, que tennos que apoiar un pouco neste aspecto para poder levar isto a cabo e que vaya todo sobre rodas, entre todos.